Hoy os llevo a conocer a Casa do Bico, enclavada justo al lado de la ruta temática de los castillos y a la vez de la ruta temática de los monasterios, que van desde Piedrafita hasta Becerreá y hasta Meira. Te invito a conocerla. Isto é a Casa do Bico, estamos en Ferrañol. É unha casa de labranza moi antigua, de pedra e madeira. É unha casa moi acolledora, fixémola como se fora para nós, inicialmente para nós, e despois abrímola ao público. Queremos que os nosos hóspedes se sintan como na súa casa. Unha vez que estás aquí podes disfrutar do entorno natural, estar tranquilamente na casa, paseando no alrededor, pero bueno, un sitio tranquilo para estar. Unha casa rehabilitada e que se aluga completa para 8 persoas como máximo, para estar xuntos, sobre todo para estar xuntos. Hai un espazo moi grande que é a sala de 7 por 7 metros e aí podedes facer a comida, descansar, falar, xogar. Podedes cociñar, pero tamén tedes outra opción que temos unha despensa, que é a despensa dos Ancares con produtos non perecedeiros, e se queredes tamén encargar produtos frescos podemos traer da Carqueixa, nesta tempo tamén arandos. A Casa do Bico é tamén a de riba, a da parte alta da aldea. Tamén é o peteiro dos paxaros, o bico. E por último é dar un bico, dar un ósculo de agarimo. É un entorno espectacular. Viñemos ver a torre e utilizamos o audio de Andares. A Casa do Bico é onde habita o sosego.